Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información, unha xornada máis na radio e na televisión de Cerceda. Hoxe, luns, día 2 do mes de febreiro, no que lles imos a falar do que haberá esta próxima fin de semana. Hai contacontos de teatro que imos a repasar, pero tamén o pasado venres a Xunta de Galicia activou máis de 80 millóns que están destinados a proxectos de reindustrialización e emprego, priorizando os concellos de As Pontes e de Cerceda. Deso falaremos, como do Antroido veciñal, do Antroido de Cerceda, do DNI, que se pode renovar o vindeiro luns en Cerceda. Están a tempo de anotarse tamén a ese partido de baloncesto para a rapazada, e falaremos das probas de obtención da ESO para maiores de 18 anos. Tamén do programa de promoción da saúde que se celebra todos os xoves ata o mes de xuño no Viveiro de Empresas, e tamén lles anticipamos unha laconada en queixas que organiza a Comisión de Festas. Nos deportes repasamos os resultados da fin de semana de todos os nosos equipos e, en canto ao tempo, as previsións para mañán é de que continuaremos con tempo revolto, onde haberá posibles precipitacións de carácter treboento. Comenzamos a crónica da xornada falándolles de contacontos e de teatro porque ao próximo venres e despois sábado e domingo hai diferentes actividades relacionadas con contacontos e con teatro. En concreto, o Concello, a través da Concellería de Cultura, organiza un contacontos este venres que ven día 6, un contacontos que estaba previsto que tivera lugar fai 2 semanas, que por culpa un aviso en este caso un aviso de alerta meteorolóxica non se celebrou e se pospuxo para este venres. Este venres, día 6, un contacontos para os máis pequenos da casa, a viaxe de Nano, con Raquel Queizás. A viaxe de Nano que será ás 5:30 na Biblioteca Municipal de Cerceda. E o día seguinte, o próximo sábado, día 7, no Auditorio Municipal de Cerceda, ás 8 da tarde, a compañía de teatro Código Azul representa Tolóptica. Tolóptica presenta unha obra na que se preguntan si hai algo máis importante que a familia, cos amigos ou co amor, e din que sí, que é o traballo. Con ese leitmotiv, Tolóptica explora a percepción contemporánea do traballo como elemento central na sociedade e como pode chegar a deformar o noso concepto de identidade. Eso será o sábado ás 8 para público adulto. E o domingo que ven, día 8, ás 12 do mediodía, no Auditorio Municipal de Cerceda haberá teatro para toda a familia. Palabras perdidas, da compañía Inventi Teatro. As Palabras perdidas é un espectáculo de teatro versátil que se adapta a un espacio interior, unha proposta que anima a falar galego de un xeito divertido, dinámico e moderno, e que pon en valor o idioma. De ditos, as historias de Galicia, familias asistentes aprenderán a nomear en galego conceptos sinxelos como números, colores ou hábitos cotiás. Máis temas. Agora falámoslles de unha importante suma de cartos que vai a vir para Cerceda. A Xunta de Galicia activou máis de 80 millóns que están destinados a proxectos de reindustrialización, acción e emprego, priorizando o de Cerceda e As Pontes. En total van a ser máis de 100 millóns de euros. Esa é a inversión con fondos da Unión Europea, do Next Generation, que a Xunta moviliza a través das novas axudas á transición xusta para a reindustrialización e emprego en zonas afectadas polos peches das centrais de As Pontes e de Cerceda. Foron publicadas o pasado venres no Diario Oficial de Galicia para presentalas en As Pontes, unha xornada que tivo lugar tamén ese pasado venres, unha xornada de oportunidades de futuro na que a conselleira de Economía e Industria, María Jesús Lorenzana, destacou que se abre o plazo para a liña de 80 millóns destinada a proxectos de apoio á descarbonización e renovación industrial nas campañas tractoras, mentras que outros 22 millóns se reservan para préstamos a pymes das provincias a partir do 9 de febreiro. E a convocatoria prioriza os proxectos localizados en As Pontes e en Cerceda, pero se estende tamén ás comarcas de Ferrolterra, Eume e Ordes, así como os concellos de Laracha e de Carral. No seu día,
este reparto dos fondos que distribúe a Xunta polo peche das centrais térmicas ia a darse a todos os concellos da provincia da Coruña. Conscientes da injusticia que supoñía, o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, sumouse a accións concretas para protexer o que legitimamente correspondéalle a Cerceda por zona afectada, solicitando a paralización cautelar desta axuda. Despois de un tempo reclamando o xusto, agora é alabar o anuncio que saiu no Doga e que aceptaron as demandas de Cerceda e as Pontes, e que, sin dúbida, é moi favorable para o impulso da actividade económica de Cerceda, no que ten que ver exclusivamente con Cerceda, e as Pontes son 40 millóns de euros consignadas polo IGAPE para axudar a descarbonización e renovación das industrias tractoras en 3 anualidades. Esa será a noticia na que seguramente falaremos co propio alcalde de Cerceda. Falamos agora do Antroido, que xa se aproxima a festa do Antroido. O Concello de Cerceda organiza, como todos os anos, unha festa infantil e xuvenil. Vai a ser o martes 17. Martes 17, martes de Carnaval, martes de Antroido, haberá unha festa infantil e xuvenil no pabellón municipal de Cerceda a partir das 4 da tarde e ata as 8 da tarde. Como é habitual, haberá todo tipo de hinchables, atraccións para os presentes, tamén chocolatada para todos. O Antroido que organiza, festa infantil xuvenil que organiza o Concello, e tamén a Asociación Cultural Lucerna organiza o Antroido Veciñal de Cerceda un ano máis. Será a saída do Choqueiro o sábado 14 de febreiro e finalmente a festa final será o sábado 21 de febreiro ás 5 da tarde no campo da Feira de Cerceda. A temática deste ano será Cerceda Fashion Week by Zaraeosa. Contan ca colaboración dos veciños e comerciantes de Cerceda e tamén co propio Concello de Cerceda. Se queren renovar o DNI, están aínda a tempo, está aberto o plazo, porque van a estar aquí o próximo luns 9 de febreiro un equipo da Policía Nacional para facer ese trámite da renovación do DNI ou do pasaporte. Se queren, teñen que pedir cita nas dependencias da Policía Local, na planta baixa do Concello. Ali daranlle hora para renovar o DNI, luns 9 de febreiro. Aínda quedan prazas. E se queren saber cando volverán a estar, volverá a ser a renovación do DNI en Cerceda o 14 de abril. Falámosles de ese partido de baloncesto que están invitados rapazada de Cerceda. Será o venres 20 deste mes de febreiro no Concello, en este caso, en colaboración co equipo Básquet Coruña, invita a xóvenes ata 18 anos a ver o partido de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Estudiantes, ambos na segunda categoría do baloncesto nacional, pero xogando por volver a recuperar a Liga ACB. Os Estudiantes, lembren, un dos históricos do baloncesto nacional. O partido vai a ser ás 9:15 no Coliseum da Coruña. A inscripción está aberta, as plazas son limitadas e gratuito. Viaxe, entradas incluída. Deben inscribirse previamente nun enlace web que poden atopar na páxina web do Concello ou nas súas redes sociais. Se teñen algunha dúbida, tamén poden chamar o teléfono do Concello 981 68 50 01. E se alguén está pendente dos exámenes para a obtención de graduado en ESO para maiores de 18 anos, que sepa que están publicadas os plazos xa e os exámenes. En canto ao título de grado en ESO, para maiores de 18 anos, hai convocadas xa os exámenes para o mes de marzo e de xuño. O plazo de matriculación para ir aos exámenes o día 27 de marzo está aberto e pechará o próximo 6 de febreiro. Esta semana pechará o plazo. Se queren ir aos exámenes o 5 de xuño, o plazo será do 7 o 17 de abril. Deben presentar a solicitude no Instituto Eduardo Pondal na Coruña ou no Instituto San Clemente de Santiago. Son os que máis preto quedan de aquí. E se queren ter máis información ou que lle axuden a realizalo, poden dirixirse ao Departamento do Concello que dirixe Belén Viqueira, o 981 68 50 01. En canto ao programa de promoción da saúde, que seguimos insistindo nel, o Concello de Cerceda xunto coa Dirección Xeral de Política
de Saúde Pública da Xunta de Galicia organiza un programa de promoción da saúde que xa comenzaba fai 2 semanas e que vai a estar en vixencia, vai a estar realizándose ata o mes de xuño. Son todos os xoves polas mañáns a partir das 11 con actividades teórico-prácticas dirixidas a todos os veciños no viveiro de empresas de Cerceda. Comenzou xa coa alimentación saudable, se falará tamén de benestar emocional e tamén de actividade física. Insistimos, actividades teórico e prácticas que poden realizar. É gratuito e se queren anotarse poden facelo directamente no teléfono 881 98 15 53 ou dirixirse os xoves pola mañán a partir das 11 ao viveiro de empresas de Cerceda. Mais temas, agora imos a falarlles de unha laconada que terá lugar en Queixas. A Comisión de Festas da Parroquia de Queixas organiza a primeira laconada veciñal de Queixas. Vai a ser o próximo 28 deste mes de febreiro ás 2 da tarde no campo da Festa da Veleira. Precisamente haberá sesión vermú a 1 da tarde e despois baile a partir das 8 no que estará o dúo Reflejos. O menú será a base de cocido, viño, agua, refrescos, café e chupitos. Os tickets están dispoñibles no Bar Pallas, no Bar da Estación, no Bar Morriña ou na cervecería O Parque. Están dispoñibles ata o 22 deste mes de febreiro. Os precios para os adultos de 35 euros e para a rapazada de 15 euros. Haberá carpa climatizada. Cos deportes imos para saber como lles foi aos nosos equipos esta fin de semana. Imos a comenzar polo fútbol e pola primeira categoría Galicia, donde temos o Queixas que se medía o líder da categoría, Bertamiráns, e conseguía un empate a 2 tantos. Bertamirán 2, Queixas 2. O descanso iban 1-1, nada máis comenzar o partido, xa no minuto 1 o Bertamirán se puxo por diante, o Queixas foi capaz de empatar, chegar ao descanso empatados, e na segunda metade volvía a poñerse por diante o Bertamiráns, e nos últimos minutos o Queixas empataba, pero un Queixas que tivo oportunidades para conseguir incluso levarse a victoria con algunha xogada moi polémica que reclamaba o equipo do Queixas. Os tantos do Queixas para Mateo e para Micael. Ao final empate a 2 tantos contra o líder, Bertamiráns 2, Queixas 2. Na clasificación o Queixas suma un punto máis para distanciarse dos postos de descenso. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense, loitando polo ascenso, vencía por 3 tantos a 0 o Atlético Sobrado na xornada de onte pola mañán, cos tantos de Joel, de Marcos Martínez e de Javier. Por esa parte, o Pontecarreira vencía por 3-2 o Rodís. Pontecarreira 3, Rodís 2. Os goles de Cristian e de Ismael non foron suficientes para conseguir empatar. E o Teixeiro vencía claramente o San Martiño. Teixeiro 6, San Martiño 1. Era o resultado co tanto conseguido por David para o San Martiño. Aquí na clasificación o Atlético Cercedense sigue na loita polo ascenso segundo clasificado a poucos puntos do primeiro, mentras que o San Martiño na mitade baixa da clasificación e o Rodís pechando a tabla. E agora falamosles do fútbol femenino porque tiñan onte un encontro pois importante para loitar polo primeiro posto na Liga, que ademais dá primeiro e segundo posto o ascenso. O fútbol femenino, en este caso o Atlético Cercedense, que viña de caer derrotado o venres na Copa contra todo un primeira división femenina galega, agora conseguía vencer o Crendes. Iban empatadas a puntos na clasificación e o Atlético Cercedense venceu este encontro, en este caso claramente por 3-0. Atlético Cercedense 3, Xuventude de Crendes 0. Xa no descanso vencían por 2 tantos a 0, tantos foron acabados por Sara Inés e tamén por Laura. Así xa son líderes en solitario na clasificación, ademais a un Crendes que tiña solo 3 tantos en contra durante 12 xornadas, o Atlético Cercedense conseguiu nun só partido meterlle 3 máis. Así que o Atlético Cercedense sigue facendo unha magnífica temporada, un victoria máis e líderes xa destacadas da
categoría. En canto ao fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles, en este caso, perdían contra o líder Victoria B4, Atlético Cercedense 0, xogado na xornada do pasado sábado. Os cadetes descansaron e os infantís venceron claramente. Atlético Cercedense Infantil 6, Bergantiños C 1, con 3 tantos para Luís, outro para Ilan, outro para Darío e outro para Sergio. Os alevíns perdían os dous, o equipo A, Atlético Cercedense Alevín A 1, Carral B 3 e o B perdía en Ordes, Ordes B 3, Atlético Cercedense B 1. Os benxamíns, o equipo A perdía na casa, Atlético Cercedense 0, Santa Cruz B 2 e o equipo B perdía en Curtis por 9 tantos a 0. Os prebenxamíns vencían na casa claramente, Atlético Cercedense prebenxamín 4, Santa Cruz B 0. No fútbol de veteranos, na segunda división, o San Martiño, líder intratable, non coñece a derrota, só 2 empates e o resto todo victorias. San Martiño 1, Santa Margarita 0, con tanto acadado por Félix. E o Atlético, o mellorito Cerceda de veteranos, perdía 6 a 0 contra o Sporting MAP, 6-0. Na segunda B de veteranos, Crendes 2, Rodís 2, os tantos de Benito e de Jorge remontaban un partido que perdían por 2 a 0. En canto tempo, as previsións para a xornada de mañá martes é de que continuaremos cas baixas presións, algo que ven sendo habitual. Deste xeito, mañán teremos ceus parcialmente nubrado con chubascos, que serán máis probables na mitade oeste do territorio e que poden ser algún momento de carácter trebuento. A cota de neve estará situada nos 900 metros e as temperaturas máximas van a descender. O vento soprará moderado do suroeste, forte pola tarde e pola noite, especialmente na costa. Pois co tempo rematamos o informativo, nada máis. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción, e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.